Vou ler o poema Paseos de Sombra do Aire na Herba, de Luis Pimentel. Estou soio, case soio. Contemplo un ceo tenro como unha finísima lá azul. O río está tan quedo que semella sólido, e debaixo diste bloque, como a dun almibre cristalino, as pedras brillan e fan meditoso. Os lamigueiros, tan tremelantes sempre, adormentáronse dentro da tarde, e domingo. E é, como así todo, hasta os paxaros, fuxisen á vila. O muiño vello está chantado no río, tan calado que hasta o seu silencio copia senil. Mas agora, por un carreiro da outra banda do río, pasa un enterro de aldea. Quén se pode morrer nesta tarde tan doce? Eu vexo, para eso son poeta, que dentro da caixa il vai vestido de domingo, branca camisa, traxe negro, corbata brillante e zapatos novos. As súas uñas inda levan a súa terra, e os seus dedos deformes cruzanse torpemente so bordo do seu peito. Van os seus ollos mirando a este ceo tan tenro. Perto queda a súa pequena casa, pechada, queda, silandeira. Arredor dela hai unha soedade misteriosa que o río copia. Soio, paseniñamente, volto á vila.